haya máis gente, quién sabe. Un novo punto de lectura en Bandeira, unha idea que xurdiu da AMPA do Colexio de Infantil e Primaria de Bandeira e que se inaugurou este sábado na pastelería Dulce Deza da localidade. No seo da asociación xurdiu a inquedanza de poder ter un punto donde con certa amplitude e apertura de horario pois poderamos prestarnos libros uns aos outros e ao mesmo tempo non só os adultos senón os nenos poder disfrutar de títulos, de temas que polo boca a boca tamén poidan ser máis coñecidos entre uns que entre outros e se poidan distribuir entre a xente sin necesidade de ter que estar pendentes dunhas bibliotecas, dunhas librarías, de que un pai poida ir mercar nun horario determinado un libro. Entón, con isto, realmente o que pretendemos é fomentar o hábito da lectura, preferentemente en galego, pero, bueno, títulos en castelán tamén nos aceptamos. Estará aberto a todo o público en xeral, pero con unha pequena limitación. Admitimos libros, títulos, textos que poidan vulnerar a sensibilidade tanto de nenos como de adultos, pero a partir de aí, calquer persoa se pode acercar aquí, rexistrarse como socio ca única condición de ceder un libro e aportar 2 euros, que son un concepto de mantemento dos libros, porque tamén a larga o que pretendemos é aqueles títulos máis demandados e máis usados, pois poñerlle un forro, plastificalos ou algo para que non se deterioren na medida do posible. Pero a partir de aí, calquer persoa se pode facer socia do punto. Matías Rodríguez alabou esta idea. Bueno, pois a iniciativa a verdade que é excelente, é unha feliz idea que sempre se poidan compartir libros. Entón, un punto de lectura significa que aquelas persoas que aman a lectura ou se queren iniciar nela poidan compartilos. E máis ainda por enriba nun lugar pois agradável, nun lugar acolledor onde se pode pois tomar un café, se pode charlar, pois eses libros sempre van saber mellor, non? Cales son os libros favoritos dos máis pequenos? Pois os de terror e todo eso. Pois é Jerónimo Stilton. A mí gustame os Jacobo Lobo, Jerónimo Stilton e moitos máis. libro de Carafranca. E a ti que te gusta ler? Pois me gusta un tento. Matías Rodríguez inaugurou a biblioteca cun 2 dos seus libros. E a verdade é que é genial. E eu, como doazón, pois traevos aquí pois 2 novelas de Ramón de Valenzuela, porque evidentemente, escritor local, sendo da Bandeira, pois pareceme fundamental que estea no fondo deste punto de lectura.